Bueno, o que estades vendo é a Cámara dos Comuns, están cos puntos de orde. Acaba de decidirse que o Reino Unido non deixa a Unión Europea sin ter un acordo en riba da mesa. O non acordo acaba de ser completamente descartado. Isto é moi importante. Mañán vai haber un debate na Cámara dos Comuns onde se vai ter que determinar que é o que vai acontecer. Inevitablemente vai haber unha extensión do artigo 50. Eu sigo pensando que pode haber a posibilidad de revocación do artigo 50 por unha simple razón, e é que o artigo 50 pódese revocar unilateralmente, non precisa o acordo de todos os Estados membros, simplemente o Reino Unido retira a activación do artigo 50 e no caso dunha extensión, dunha prórroga do artigo 50, ten que haber unha votación mayoritaria, un acordo mayoritario nos Estados membros. O debate é moi intenso. Teresa May está nunha situación moi moi debilitada. Vamos ver mañán como se presenta o debate, vamos ver que posibilidades hai de manexar isto, pero sigo insistindo que para min a salida vai ser pois unha revocación do artigo 50, paralizar o Brexit, ir a eleccións xerais. A credibilidade e autoridade de Teresa May, pese a que o intentou e pelexou moito, está completamente en entredito. A división nos Tories é enorme. Hai moi mala relación, e se había unha brecha grande no Partido Conservador e tamén nos laboristas, aínda é máis agora. E entón mañán vamos ver pois os detalles e as minucias, para temos que esperar a ver cal é a posición gubernamental, e a raíz disso tamén as enmendas que se preparen. E de feito, dende o Scottish National Party, Angus MacNeill e outros presentaron a opción dunha revocación do artigo 50. Unha revocación que foi ratificada polo Tribunal Europeo. Hai que recordar que o Tribunal Europeo dixo que a unilateralidade da revocación era un feito, non había ninguna dúbida, porque dende o goberno de Teresa May decía que non se podía revocar o artigo 50 ou desactivar o artigo 50, que dá pistoletazo de salida para o Brexit, sin acordo coa Unión Europea. O Tribunal Europeo dixo que non era así, que o Reino Unido podía retirar en calquer momento esa solicitude para deixar a Unión Europea, pero que tiña que realizarse antes do 29 de marzo, que é a data límite. Estamos aí a límite. En breve, pois saberemos que é o que vai acontecer. Mañán vai haber un debate moi importante, onde, repito, a extensión do artigo 50, a prórroga da saída do Brexit, vai ser, cando menos, inevitable.